E aí fora esperamos 6.000 persoas. Calderilla. Calderilla. Como vos sentides ao respecto? O peor é que Samuel está dicindo así para autoconvencerse a sí mismo. Sentímonos orgullosos, a verdade. E agradecidos. Sí, do noso público, porque é un público jodidamente espectacular. Quen lle dera moitos grupos, a verdade, do público que temos nós. Ver que todo o traballo que fixeste, que che costou tanto, que teña esta recompensa, a verdade, que está guai. Que veñan os haters a darse de hostias con o noso público, si teñen o que hai que ter. Están los retando a salir aí fora? Sí, sí. Si hai algún hater que veña aquí contra estes hooligans que temos aquí. Contra Wellington. Falábamos da posibilidade de tocar noutra sala ou da loca posibilidade de tocar aquí. E a verdade é que Álvaro, que está para encerrar tamén como a nós, pois viuno con vos ollos a Sí? opción. Que vos dixo? Sí, sí, Acordaste? Sí, dixo, a Sí, ver, sí. fixonos ver que era moi caro, que rentable non era. Nos xogáramos. El que lle daba igual, que el que se sumaba, que eles que o facían posible. Falábamos de facer unha fecha en vez de varias, porque non queremos pasar por ese trajo máis dunha vez. Entonces, Facelo unha vez e afuera. claro, É por físico tamén, que colla todo o mundo, sabes? Que nadie quede fora, que... Entonces, este sitio permitíanos. Dixo que prefieres o Lamborghini ou o SAR. Dejemos o SAR. Sí.